Ola a todos, hoxe imos a ver o aparato circulatorio, cales son os seus elementos principais e como funciona. En primeiro lugar, un pequeno repaso do que vimos ata agora da función de nutrición. Vimos que os nutrientes sólidos e líquidos adquiríamolos a través do aparato digestivo e que polo proceso de digestión o que facíamos era romper todos estes alimentos en anacos para poder absorber os nutrientes que contiñan. Tamén vimos que gracias ao aparato respiratorio adquiríamos os nutrientes en estado gasoso, é dicir, o oxígeno, e nos desfacíamos dos refugallos gasosos tamén, é dicir, o dióxido de carbono. Agora, o noso obxectivo é que eses nutrientes cheguen a todas e cada unha das células do noso corpo, xa que estes son necesarios para que as células poidan manterse con vida. Ademais, imos a ter que recoller aquelas sustancias que as células produzan para desfacernos delas, as sustancias que son tóxicas para as células, chamadas sustancias de refugallo. É dicir, necesitamos un aparato que permita transportar sustancias de todo tipo, tanto as útiles para a célula como as de refugallo, por todo o corpo e ata todas as partes do corpo. Iso é o que fai o aparato circulatorio. O sistema circulatorio consta de dous elementos, o corazón e os vasos sanguíneos. O corazón é un órgano que o que fai é bombear o sangue. Os vasos sanguíneos son os tubos polos que se move ese sangue. Así, o corazón actúa como unha bomba, como as bombas de achique dos barcos que lle recollen a auga e a moven e a levan para fora do barco. O corazón, coas súas contraccións, vai a facer que o sangue se mova e saia del. Os vasos sanguíneos que saen do corazón e levan o sangue para as distintas partes do corpo son as arterias. Estas arterias vanse bifurcando cada vez en arterias máis pequenas e vanse ramificando por todo o corpo ata que se fan superpequeniñas e se convirten en capilares sanguíneos, que son os vasos sanguíneos máis pequenos do corpo. Os capilares sanguíneos é onde se vai a producir o intercambio de substancias entre as células do corpo e o sangue. E é tamén nestas estruturas onde comeza o retorno do sangue dende os tecidos ata o corazón. O sangue vai a retornar polos vasos sanguíneos coñecidos como veas. As veas van ir xuntándose unhas con outras e facéndose cada vez máis grandes ata que chegan ao corazón. Veremos os camiños que pode tomar o sangue máis adiante cando falemos do corazón e da circulación menor e maior. Imos a ver agora as características dos distintos tipos de vasos sanguíneos. Como dicíamos, temos arterias que saen do corazón, capilares onde se produce o intercambio de sustancias cos tecidos e veas que levan o sangue dos tecidos ao corazón. As arterias, ao sair do corazón, teñen que soportar toda a presión que se vai a producir cando o corazón se contrae e bota o sangue para fora. Por iso, as arterias van a ter paredes con capas musculares elásticas e grosas, que fan que sexan resistentes a esa presión do corazón. Cabe dicir tamén que as arterias á saída do corazón teñen unhas válvulas, as válvulas semilunares, que só deixan que o sangue saia do corazón e que impiden que volva a entrar nel. Así, a circulación sanguínea móvese nun único sentido. Por outro lado, temos os capilares sanguíneos, os vasos máis pequenos e onde se vai a producir o intercambio de sustancias entre o sangue e tecidos, e tamén onde se produce a transición entre arterias e veas. Como que queremos nos capilares que se produza ese intercambio de sustancias, eses vasos sanguíneos, ademais de ser moi finos, teñen unhas paredes moi delgadas, formadas só por unha capa de tecido epitelial chamado endotelio, que facilita o paso de sustancias dun lado a outro. Se estamos nos capilares pulmonares que rodean aos alvéolos, por exemplo, deixarían entrar o oxígeno e que se marchase o dióxido de carbono. Pero se estivésemos noutros capilares de outros tecidos pasaría o contrario e sairía o oxígeno do sangue para entrar nas células e o dióxido de carbono sairía das células e incorporaríase ao sangue. Este proceso non se daría únicamente cos gases, sino que tamén con outro tipos de nutrientes. Polo tanto, os capilares son unha zona de intercambio e de transición. O último tipo de vasos sanguíneos son as veas. Aquí a presión do corazón xa non é tan importante, así que as súas paredes son moito máis delgadas que as das arterias. Pero claro, isto tamén supón un problema porque o sangue que se move neles ten que vencer outro tipo de forzas como por exemplo a gravidade. Como facemos para que o sangue non se acumule nas partes máis baixas do corpo e siga o seu camiño de retorno ao corazón?
Pois por un lado o corazón, como ten tamén válvulas que só permiten a circulación nun sentido, vai a ter un efecto de succión do sangue das veas, como cando colles un líquido cunha xeringa. Por outro lado, as veas teñen unhas válvulas que só permiten que o sangue se mova na dirección correcta e que non vai cara atrás. Ademais, cando nos movemos e cambiamos de postura ou contraérense os nosos músculos, axudamos a que o sangue das veas se movilice. Trata de estar quietos moito tempo, chega un momento que é insoportable. Dúrmense as pernas, tes que moverte sí ou sí. Ao movernos axudamos as veas a que o sangue retorne con maior facilidade ao corazón. Por último, temos tamén outro sistema que é capaz de recoller o líquido que se vai acumulando nos tecidos e que o leva de novo aos vasos sanguíneos. É o sistema linfático, pero nós non imos a falar agora del. Se queredes saber máis deste sistema, deixovos unha ligazón a un vídeo onde vos explican por que é tan importante o sistema linfático. Así que xa sabemos como son os vasos sanguíneos. Imos a ver agora como é o corazón. O corazón, como vos dixen, é unha especie de motor que vai a bombear o sangue polos vasos sanguíneos. O noso corazón ten 4 cámaras ou compartimentos, 2 aurículas e 2 ventrículos. Unha de cada tipo a cada lado do corazón. É dicir, temos unha aurícula e un ventrículo no lado dereito do corazón e unha aurícula e un ventrículo no lado esquerdo. O sangue vai a chegar sempre dende as veas ata as aurículas. E cada aurícula vai a comunicar cun ventrículo, que é outro tipo de cámara que ten o corazón. Do ventrículo vai a sair o sangue polas arterias. Entre a aurícula e o ventrículo hai tamén válvulas que impiden que o sangue vaia cara atrás. A aurícula e o ventrículo dereitos non comunican coa aurícula e o ventrículo esquerdos de xeito directo. Imos a ver agora como é exactamente a circulación. O sangue chega ao corazón para a aurícula dereita, dende a vea cava superior, que trae o sangue procedente dos tecidos das zonas de arriba do corpo, e dende a vea cava inferior, que trae o sangue das zoas inferiores do corpo. O sangue chega á aurícula cando esta se relaxa, que se chama diástole, e cando se contrae, que se chama sístole, ese sangue pasa ao seguinte compartimento, o ventrículo dereito. O ventrículo dereito, unha vez cheo de sangue, vaise a contraer, sístole do ventrículo, a súa vez para que se baleire. Cando se contrae se vai a baleirar. Pero como ten unha válvula entre a aurícula e o ventrículo, só deixa que o sangue vaya nunha dirección e saia únicamente pola arteria pulmonar, que a súa vez conta tamén con válvulas que impiden que o sangue retorne ao ventrículo. Esa arteria pulmonar ten que bifurcarse, xa que temos 2 pulmóns, e irase ramificando ata chegar aos alvéolos. Nos capilares dos alvéolos, ese sangue oxigenarase por un lado e expulsará o dióxido de carbono por outro. O noso sangue xa está oxigenado. Retornará ao corazón polas veas pulmonares e entrará nel pola aurícula esquerda. A esta parte do circuito que vai dende as veas pulmonares, as arterias pulmonares ata as veas pulmonares, chamámoslle circulación menor ou circulación pulmonar. O sangue xa oxigenado vai a entrar pola aurícula esquerda, como dixemos, procedente das veas pulmonares. Cando a aurícula se relaxa, é dicir, diástole, entra o sangue nela. E cando se contrae, sístole, sae cara ao ventrículo esquerdo. E non pode volver para atrás porque, como pasaba no outro lado, entre a aurícula e ventrículo, hai unha válvula impedindo que isto suceda. O ventrículo esquerdo, relaxado, é dicir, en diástole, enchese de sangue. E cando se volve a contraer, é dicir, sístole ventricular, as súas paredes musculares van a bombear este sangue cara a aorta, que é a arteria máis grande do noso corpo, ata o resto do corpo. As paredes do ventrículo esquerdo son moito máis grosas que as do ventrículo dereito, porque mentres que o ventrículo dereito bombea o sangue aos pulmóns, o ventrículo esquerdo ten que bombealo ata o resto do corpo. O circuito que vai dende o corazón pola aorta ata o resto do corpo e que retorna pola vea cava inferior e superior é o circuito maior ou circuito sistémico.
Entón, repasando, cando algunha das cámaras do corazón se contraen, falamos de sístole. Así temos sístole auricular, que é cando as aurículas se contraen, e sístole ventricular, cando se contraen os ventrículos. Cando as cámaras do corazón se relaxan, falamos de diástole, que tamén pode ser auricular ou ventricular. E con isto rematamos as partes do aparato circulatorio e como é o circuito polo que se bombea o sangue. Espero que vos gustase. Ata loguiño!